O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, puxo en valor varias das obras que se están realizando na cidade ribeirense. Anunciou que siguen a un bo ritmo e que haberá novos traballos unha vez que finalice o verán. Os traballos para a mellora e o acondicionamento de varias rúas do municipio ribeirense continúan efectuándose segundo o previsto, así o afirmou o rexedor ribeirense Manuel Ruiz, que destacou algún destes traballos como a pavimentación que se está a levar a cabo en Aguiño ou a adecuación da antiga estación de autobuses. As obras siguen o que é a súa velocidade de crucero habitual, é dicir, pois multitud de obras que se van simultaneando, en concreto, pois algunhas que podo ter na cabeza en estes momentos, como son Insuabela en Aguiño se vai a pavimentar e, polo tanto, finalizar esta propia semana. Están en obras no que é todo a aldea ou lugar, como queramos chamarlle, de Martín, tamén unha obra importante. Está entre esta semana e o que ven acaban o que é acondicionamento no malecón de toda a adecuación do que era a antigua estación de autobuses. Por outra banda, Ruiz indicou que agardarase o remate do verán para contar con novos traballos, xa que a gran afluencia nestas datas dificulta certas obras que se poden levar a cabo sen maiores incidencias en datas posteriores. Unha das obras que se pretende efectuar será na rúa Rosalía de Castro. Pois cantidade de obras que durante todo o verán pois se están levando a cabo e que algunhas delas estamos ralentizando ou esperando a que acabe esta temporada para poder acabalas. Esta mesma semana, como decían, espero que pavimenten tamén a avenida de Lugo para que no mes de setiembre xa podan empezar no que é o tramo Rosalía de Castro. Por outra parte, pois estamos intentando solucionar algunha das obras que teñen incidencias como baixas temeraria. En ese caso están, por exemplo, o que é o saneamento ou división de pluviales no lugar de Xarás, entre outras.